cando chegaba o tren, pois miramos pola ventana a ver cantos viajeros viñan. Sí, e meu padre era o que despachaba, daba a salida, era o jefe, e daba os billetes, e mi irmá faturaba, porque había mercancía para faturar. Daquela viña sempre o tren cheo, sobretodo os domingos que eran feira aquí, pois viña o tren sempre cheo de xente. Foi unha pena ou no Cada 15 días como son ahora, pero había unhas feiras grandes, que ahora non, ora non. Antes traían a vender cerdos, viñan con todo o ganado á feira. Eu ahora eso xa non existe.